Ben, nos presentamos este recurso de reposición porque non estábamos de acordo co sistema de elección dos representantes do Concello do Carballiño nesta mancomunidade. E non estamos de acordo porque consideramos que a forma en que os estatutos redactaban a forma de elección era en sí mesma unha chapuza, non? O informe xurídico que acompaña a este recurso de reposición o que ven a poñer de manifesto que efectivamente isto é así, que isto é unha chapuza. De tal forma que non existe unha maneira correcta de poder cumplir con todos os parámetros que marca este artículo. Por facer unha breve exposición, o artículo obliga a votar en pleno cada concelleiro a un só representante na mancomunidade, hasta un total de sete, un é o alcalde, quedarían seis para escoller. Xa digo, nunha única votación donde cada concelleiro vota un solo. E o resultado ten que ser que haxe un representante por cada grupo político e que ademais se conserva a representatividade dos grupos políticos no concello. Eso claro, é tanto como decir que votamos, pero temos que votar a quen nos digan, ¿no? Cousa que por sí mesma é ilóxica. Entonces, hai que escoller un sistema ou outro. Nos, cando fixemos as alegacións aos estatutos da mancomunidade, xa puxemos de manifesto esta cuestión, que tratar de facelo así era imposible, materialmente imposible. Polo tanto, presentamos o recurso de reposición e o que ven a poñer de manifesto o informe é que o sistema de elección que fixemos aquel día non está mal. Non está mal, porque se hubiéramos feito de outra maneira, tamén estaría mal. Isto é o que pon de manifesto, que os estatutos da mancomunidade de Augas con Maside son unha auténtica chapuza. E isto é un problema que se vai repetir cada vez que haxa que escoller representantes do Concello de Carballiño ou do Concello de Maside, será máis sinxelo porque solamente hai dous grupos políticos nesta mancomunidade. Isto vai se repetir. Entón, instamos ao Concello de Carballiño como membro desa mancomunidade a que proceda a reformar con urxencia estes estatutos. Penso que despois do informe xurídico da secretaria non hai maneira de defender que ese artículo ten unha mínima coherencia interna. A solución a que chega a secretaria é que, pa manter a norma, que é o lógico, manter a norma, cada un temos que votar a que nos digan, temos lo que falar antes, pois pa iso non votamos, non, pa iso facémoslo en comisión, quero que propoñamos. Fais unha única proposta e votas a única proposta. Como va de solucionar? Pois podedes seguir solucionando, facendo chapuza tras chapuza, creo que todos chegamos á conclusión de que isto é unha chapuza, ou podedelo cambiar. Se queredes cambiálo, é o momento. O sea, constituíase a mancomunidade e inicia deixar o procedimento de modificación dos estatutos. E aproveitade para facer todas as demais cousas que tamén están mal. Como é lógico, nos o que non íbamos facer era recorrer contra uns estatutos que se aprobaban nese mesmo momento. E o que queríamos era precisamente isto, poñervos de manifesto que estaba mal. Porque levamos dicindo un ano e pico, está mal. Se queredes seguir con il, pois podedes facelo. A través do recurso de reposición, nos non temos inconveniente ningún na desestimación deste recurso de reposición. Ora tendes un informe, que por certo, recordo, é o primeiro informe que fai un técnico do Concello de Carballiño sobre os estatutos da mancomunidade. É o primeiro. E divos isto, pois penso que tendes que ter a responsabilidade suficiente como para iniciar xa o procedimento de modificación deses estatutos. Pero bueno, é unha cuestión que queda na vosa mão. Gracias, Ricardo. Sofía. Ben, bueno, dende o BNG tamén estamos de acordo co informe da secretaria neste caso, porque creo que é moi claro que di que se respetan os principios de proporcionalidade e pluralismo político. Penso que é moi importante que todos os grupos da corporación estén representados e con respecto a votar a quen nos mandan, vamos a ver, sempre dentro dos grupos, obviamente, pois votaremos os nosos candidatos dentro do grupo que elixamos. Que a redacción dos estatutos é mellorable, penso que sí, por suposto, como a todo, pero, bueno, neste caso, penso que o grupo que en certa medida saliu máis perxudicado con este sistema de votación foi o grupo do equipo de goberno, que, bueno, pois garantiza a súa maioría absoluta co grupo do Partido Socialista no Concello de Maside, que, bueno, se a eles les parece ben, pois é un pouco arriscado, pero con respecto a proporcionalidade e ao pluralismo político, penso que está
bueno, que estamos todos representados e pouco máis, porque o punto é sobre o artigo 9 dos estatutos. Gracias, Sofía. Adolfo. Bueno, pois isto, como a todo o que se leva falado desta famosa mancomunidade, é caótico, é difícil de entender, un paso tras outro, dá a sensación de que isto é unha madeixa que cada vez se vai enleando máis, non? Cada vez é máis complexo entender o que pasa. Eu teño unha primeira pregunta que, lendo o informe, no punto terceiro, consideraciones jurídicas, fálase que efectivamente, probablemente veña recollido en algún acta, teño que reconocer que non foi unha información de atrás, pero di aprobar definitivamente el texto de los estatutos, leo porque está en castelán, por los que ha de regirse la mancomunidad compuesta por los municipios de Carballiño y Maside, al objeto de gestionar en común servicios determinados de su competencia, tramitación de una concesión administrativa de aprovechamiento de aguas para abastecimiento a la población de ambos municipios y autorización de vertidos de aguas residuales entre los dos concellos. Eu tiña entendido que esta mancomunidade era só para captación, por lo menos é o que se nos decía dende un principio, só era captación, está recollido en actas plenarias. Entón, bueno, para que nos expliquen esta nova vertente tamén incluir a autorización de vertidos, non? Se ten algo que ver con algo que xa este falado. E despois, claro, eu entendo que a secretaria ten que facer un informe, efectivamente, a secretaria ten que intentar xustificar de alguna maneira e encaixar o que aquí se fixo, o tipo de votación que se fixo, é lógico que o intente, pero bueno, claro, é moi difícil, non? Porque leo literalmente o informe de secretaría. A su vez, el tenor de los estatutos, al señalar que los representantes, está sin castelán, que los representantes son elegidos en una única votación y votando cada concejal a un solo candidato y anudándolo al principio de proporcionalidad, solo puede entenderse si se parte de la disciplina de voto de cada concejal, de modo que se presume que deben elegir a un representante que integre su respectivo grupo y no a ninguno que integre los demás. Evidentemente, a disciplina de voto non é un precepto legal. Non hai nada que obrigue legalmente a votar a un do teu grupo. Podo decidir que me apetece máis que o señor Perea ou a señora García se echan os representantes que haxa, calquera pode votar. Pode haber non adscritos. Le hemos sabido bastantes veces nesta corporación nos últimos anos que non están en ningún grupo, entonces votaránse a sí mesmos. Claro, realmente a maneira de resolvelo é caótica, non? Sigue o informe de secretaría facendo aínda máis complexo a cuestión, siendo así, como quiera, que la corporación en pleno está constituída por 4 grupos municipales, oxe, dentro de 6 meses podemos ser, ou poden ser 6, ou 7, ou 8, co cal esta explicación xa non collería. E non estamos falando dun organismo, este organismo vai haber que renovalo periódicamente, o que estamos facendo é deixar un lío, agora mesmo, armar un lío que queda para o futuro. E, home, falamos de algo importante, falamos da captación de auga, falamos de algo que ten certa relevancia, como estamos vendo todo relacionado co ciclo da auga no Carballiño, últimamente está se volvendo complexo, moi complexo. Falase de que se respeta a proporcionalidade. Ben, temoslo falado aquí mil veces, a hora de constituir comisións e demais. É imposible facelo literalmente, porque nese caso teríamos que estar os 17 para respetala totalmente. Pero é certo que Espazo Común ten 3 concelleiros, con todo respeto, o Bloque Nacionalista Galego ten un, e temos a mesma representación. Entonces, sin que sexa unha queixa, que non nos queixamos, estuvemos de acordo, efectivamente, saben que estamos de acordo con que haxa un representante de cada grupo, eso non discutimos, pero a proporcionalidade non se respeta. Non se respeta porque está moi longe, falamos do triple de representatividade, non falamos de algo axeitado. Por exemplo, o Partido Popular fixo unha concesión ahora das comisións, tendo eles 4 e nos 3, temos o mesmo número de representantes, vale? É unha cuestión que se pode falar, de 4 a 3 hai un, de 3 a 1 hai outra diferencia. Quero dicir, non o digo como queixa, senón que no que se basea o informe para decir que está ben feito, para xustificar o que aquí se fixo, e realmente ninguna destas cousas está ben. A realidade de todo isto, que efectivamente, como comentaba Sofía, o Partido Socialista ten a maioría amparándose en que tamén a ten en Maside, pero o problema é que, visto isto, quen pode quedar sin a maioría e sin o control de ningún tipo desta mancomunidade é o Concello do Carballiño dentro dunhos meses, porque vai haber cambios dunha maneira ou doutra. Non digo que lle vai mellor a uns, peor a outros, pero é fácil que haxa cambios. E, polo tanto, as proporcións que vostedes calculan agora que permiten ter un control sobre iso poden mudar. Poden ser outras. Entón, estamos falando de que aquí o que hai, sinceramente, é verdade que foron eles os que fixeron a meirande parte do traballo, como emana do expediente, hai que darlle a enhorabuá a Maside. Maside fai un negocio redondo. Maside fai un negocio redondo. Consiguen, este mandato,
Aquí no Carballo foi fantástico para Maside, consiguen o parque empresarial, consiguen ata unha horta compartida e dende logo ser decisivos na futura xestión da auga do Carballiño. E claro, é un negocio no que os veciños do Carballiño poñen o 85%, es de Maside o 15%, pero as decisións, gracias a este sistema que se inventaron vostedes, vanse tomar o 50%, polo tanto, vamos depender de Maside. Eu preguntei varias veces aquí e aínda ninguén nos explicou que vai pasar se o día de mañá Maside ten o voto de calidade nun momento dado, e os veciños de Maside deciden que hai que facer unha obra que é importante para eles e a hora de votar teñen a maioría. Eu, o Carballiño tería que asumir o 85% dese gasto e Maside o 15%. E poden eles decidir. No? É algo que é moi difícil de entender. O dito, norabou ao Concello de Maside e se non nos o explican de outra maneira, evidentemente, vostedes están, de alguna maneira, danando os intereses do Carballiño. Non se trata de ir por encima de ninguén, pero tampouco se trata de ser xeneroso co de outros. Cada un que se sea xeneroso co seu. Pero aquí estamos falando de defender os intereses da cidadanía, da veciñanza do Carballiño. E duvidamos moito que se estea a facer. Gracias. Ben, bueno, pois, como ben sabe, a captación e o verquido van ligados. É dicir, unha vez que colles a auga do río, tes a obriga de pagar un canon de saneamento, co cal, bueno, pois é o mesmo procedimento, xa dende sempre, desde fai anos. Entón, bueno, evidentemente, a finalidade é legalizar as depuradoras por as que recibimos multas, xa se está nese proceso, por os estatutos, e é po que valen, basicamente, para legalizar a captación e para legalizar o que é o verquido, e nese traballo no que estamos. Que son millorables, evidentemente, moi millorables, oxe, é un traballo que vai haber que levar a cabo, en maio mesmo vai haber que cambiar outra vez os representantes en función do que decida a cidadanía, e, pois, bueno, nese momento poderase modificar, mellorar ou que se considere conveniente. Eu creo que hai un pluralismo, hai unha proporcionalidade e así o manifesto informe. Entón, bueno, basicamente, recoñecer que é moi mellorable, reconocer que a próxima corporación terase que poñer a reformar os estatutos e a elixir os novos membros e en calquer momento, bueno, pois como calquer elemento deste tipo, pois podese corregir, mellorar e modificar. Ricardo. Sí, bueno, a voceira do bloque e ahora tamén o alcalde falan de que son mellorables. Mellorable todo, mellorable todo. Este está mal. Este non é que sean mellorables, é que están mal. Bueno. No, bueno, non, están mal. Vale, vale. Están mal. Vamos a ver, basta con léelos. O artículo dice, escolleránse nunha única votación onde cada concelleiro votará a un único candidato. E eu que pregunto, fixemos eso? Non o fixemos, verdad? Non o fixemos. Non o fixemos, e non o fixemos porque non o podíamos facer, porque se facemos eso non cumplimos o resto de parámetros. Claro, entón, é unha mala redacción do artículo. Non é unha cousa mellorable. Está ben e mellorámoslo, non, está mal. E hai que cambiálo porque está mal. E se despois de ler o informe non chegades a esa conclusión, tendes un problema. Porque claro, o que está claro é que non se cumplía un dos parámetros do artículo. Decía a voceira do Bloque que saliu prexudicado o grupo de goberno. No, é que isto non é así. Vamos a ver, a representatividade, que teñen que estar representados todos os grupos na mancomunidade, isto non ten por que ser. Non existe ninguna norma que obliga a iso. E tan é así que na mancomunidade turística hai un representante único da oposición. Non hai un representante de ESCO, non hai un representante do Bloque Nacionalista Galego. Por que? Porque a lei galega non exixe que estén representados todos os grupos políticos como si o exixe nas comisións. E aparte isto ten toda a lógica. Se o Concello de Carballiño ten 7 representantes e un é o alcalde, se por calquer cousa salen 7 grupos políticos, xa non se pode escoller. Por iso non ten razón de ser que isto seja así. E claro, o Bloque non pode quedarse no que pasou outro día, é como salen escollidos, porque é certo, o grupo de goberno renunciou a un representante a favor do Bloque como única forma de que isto cuadrara. De que isto cuadrara e que se pudera conservar mínimamente a cousa. Pero que vai pasar dentro de 4 ou 5 meses cando se escolla a nova corporación? Que vai pasar con estes estatutos feitos? Que vamos ter? Que constituir a nova corporación, elexir os representantes? E como vamos ter? Vamos ter ese día un lío porque non está claro? Porque non se fixeron as cousas ben? Porque decides que é mellorable? Non, volvo a repetir, non é mellorable, é que está mal. O que está mal non é que sea mellorable, é que hai que cambiálo. Bien.
O que vos decía, hai que mirar un poquinho máis alá, non hai que mirar solamente a como escollemos, non se trata a cuestión de como escollemos os representantes outro día, trátase de como os vamos a escoller toda a vida. E que, a facelo mal, vamos ter problemas, non solamente hoxe, senón cada vez que se teñen que escoller representantes nesa mancomunidade. E xa digo, non é unha cuestión de pluralismo político, o pluralismo político está garantizado polo sistema que fai escoller representantes nunha única votación, xa estaba, van salir de todos os grupos, está claro, pero non obliguemos a que estén representados todos os grupos porque nos podemos meter nun problema moi serio, que teñamos máis grupos políticos que representantes. Ben, a outra cuestión era a representatividade que ten o Concello de Carballiño nesa mancomunidade. De eso xa falamos suficientemente, falamos as outras veces. Demostra a falta de traballo que queríamos poñer de manifesto do grupo de goberno nesta mancomunidade. Todo o traballo fixo Maside, e cando fai o traballo Maside, faino no seu propio beneficio. É unha cousa máis que evidente. O sea, temos o 50% de representación e temos o 85% do gasto. Dixémolo e fartámonos de decilo. Esa falta de traballo, xa decía antes, é o primeiro informe dun técnico do Concello de Carballiño sobre un tema tan importante como é o da mancomunidade. Claro, nós non podemos recurrir contra eso. É legal que o Concello de Carballiño teña o 50% cando en realidade representa o 85%. Claro que é legal, pero tamén sería legal que o Concello de Carballiño tuvera un 10% máis do 90%. É legal. É lóxico? Non é lóxico. É unha renuncia a uns dereitos que lle pertencen á corporación, pero, en definitiva, aos veciños de Carballiño, que o Concello nunca debeu facer. A falta de traballo demóstrase precisamente nisto. Nin se mirou para iso, nin se mirou para o sistema de elección, nin se mirou para nada. Entón, ora dinos, ora, a próxima corporación vais ter que poñer a traballar. Levamos ano e medio con estes estatutos. Fixemos todo tipo de aportacións. E o grupo de goberno non fixo absolutamente nada. Nada. Collía os informes que iban chegando e iba añadindo cousas. É unha forma de traballar que non é de recibo. Xa vos digo, tendes que empezar a traballar na mancomunidade, no seno da mancomunidade, falar co Concello de Maside e tratar de modificálo xa, porque isto vai dar problemas toda a vida. Nada máis. Sofía. Ben, bueno, o BNG ten un representante, porque o artigo 9 no parágrafo 3º di que todo grupo político que representación municipal en cada corporación local terá como mínimo un representante na xunta da mancomunidade. Eu estou totalmente de acordo con vostedes, señor Perea, que as cousas hai que facelas ben dende a base, e é o que levamos reclamado con respecto pois a todo o expediente da mancomunidade de Augas, por suposto. Neste recurso que se centra no artigo 9, e vostedes, sobre todo, céntranse máis na representatividade que na pluralidade política, e a representatividade, estamos todos representados, e realmente, fronte a unha maioría absoluta, que neste caso sí que quedou en minoría o equipo de goberno, que máis lles dá ter un representante 2-3 si facemos a mesma proporcionalidade que nas comisións, non sempre vamos a estar en minoría, ou deberíamos, porque sea representatividade. Decía o voceiro de Espazo Común que o bloque ten un representante e nos temos 3. Bueno, mellor ahora non lle gusta tanto eso, pero nas comisións o Partido Popular ten máis representantes que a vostedes e teñen 2-2. O da representatividade, bueno, é chegar a un consenso. E eu penso que o problema da representatividade non está nos representantes do Concello do Carballiño, senón a representación que ten, o peso que ten o Concello do Carballiño con respecto ao peso do Concello de Maside, que xa o discutimos e xa o debatimos nos anteriores plenos donde veu isto, que ten que estar formada por 14 membros, pois o mellor non, habería que modificálo. Que o Concello do Carballiño ten un peso no gasto de 85 e de decisión dun 50, pois habería que modificálo. Sí, neso estamos todos de acordo, pero penso que debería ser algo que deberíamos defender todos, a transparencia, porque poñíades como exemplo a representatividade na mancomunidade turística. A min gustaríame saber cal é a información e a transparencia que temos na mancomunidade turística. Decía vostede que temos un representante. Eu
non teño ningunha información. O mellor, se eu pudese asistir a reunións, pudese asistir ao que pasa, tiña información de primeira man. Entón, queren o mesmo para a mancomunidade de augas como así? Pois entendo que non, claro que non. E bueno, pois, fíxose mal dende o principio, pois haberá que modificalo e melloralo. Moito máis non hai que decir, porque si non se modifica o número total, si hai 14, son 7 para Maside, 7 para o Carballiño, 2 alcaldes, un por grupo, o resto a votación. Non hai máis, non podemos facer máis, por que? Porque teñen maioría absoluta e eles o aproban, amparados na maioría absoluta, ni máis ni menos. Nada máis, grazas. Ben, pois, que dicir, efectivamente, pois, é que é caótico, unha cousa e a outra non se sostén, non? É dicir, vostede mesmo di, os estatutos, que a próxima corporación que os cambie, home, se sabemos que hai cousas que están mal, agora que está isto botando a andar, era o momento, non? Estamos detectando erros xa, sacar adiante cousas que sabemos que teñen erros, que son manifestamente mellorables, bueno, cando menos deixa moitas dúbidas. Hai outra cousa, alcalde, que me gustaría que me respostara, porque de verdade que pregunto porque non estou certo, pero unha vez que se aproben os estatutos dentro da mancomunidade, entendo que xa só os poderá modificar a mancomunidade. O Concello do Carballiño non vai ter capacidade para modificar eses estatutos, co cal, para facer calquera modificación posterior, dependeremos dese 50% de Maside. Poderemos propoñer, pero se non están de acordo do outro lado, xa vai ser máis difícil. Entón, bueno, é unha situación máis complexa. E despois, quero lle facer unha pregunta, porque igual estamos todos moi despistados. Estes estatutos, entendo que a mancomunidade non está ainda oficialmente constituída, non hubo unha reunión constitutiva, polo tanto, non existe como tal oficialmente, nin os estatutos están registrados en ningún sitio. Non nos pode decir, na mesma frase, que os estatutos son para legalizar as depuradoras, e que as depuradoras xa están casi legalizadas. É dicir, que teñen que ver os estatutos desta mancomunidade ca legalización das depuradoras na que se leva traballando 10 anos? Queremos de decir que sin isto non se dá feito? Non é certo, eso non é verdade. A legalización das depuradoras e as sancións que levamos pagado estes últimos anos, por certo, o mes pasado volvemos a pagar 25.000 euros, supoño que vostede é consciente que asinou os decretos, non teñen nada que ver con isto. É dicir, non fan falta uns estatutos. Polo tanto, aclare iso, non empecemos cas medias verdades ou insinuar cousas que todos sabemos que non pode ser, porque non o pode decir na mesma frase. É dicir, para legalizar as depuradoras necesitamos os estatutos, pero as depuradoras xa están legalizadas, ou casi legalizadas. As dúas cousas non, alcalde. Entón, bueno, insisto, isto é unha chapuza, ninguén acaba de explicar por que se fai isto, que entendemos prácticamente todos que lesiona os intereses dos veciños e veciñas do Carballiño en favor dos do Concello de Maside. Temos algo contra Maside? Non, home, eu teño un montón de amigos en Maside e o alcalde é un tipo estupendo que fai un papel estupendo, pero aquí estamos para defender os intereses do Carballiño. Por que non se fai un acordo semellante con outros concellos noutras cousas? De verdade que, bueno, se alguén do grupo de goberno ten pensado dar o salto a política a Maside no futuro, ten moito camiño andado, porque estamos facendo favores a Maside que de verdade que non acabo de entender e ninguén nos explica. Entón, bueno, se nos queren contar algo máis ben, senón, nos, en principio, imos estar a favor dos recursos de reposición por sentido común, porque é o que le vamos defendendo dende o principio, que todo isto é un caos, e o informe de secretaría que intenta, en boa lógica, defender o indefendible, pois claro, ao final queda sen o que se queda. Moitas gracias. Bueno, a fórmula para legalizar a captación e todo eran dúas. O Partido Popular propuña o consorcio, como unha delas, que unha das posibles a estudiar, outra era a mancomunidade. Por alusión, señor alcalde, o que propuxemos é que a empresa que xestionaba a agua foi quen o fixera, non o consorcio. Decíamos que a única forma non era a mancomunidade. Bueno, nos estamos e entendemos que é a mancomunidade, entendemos que é pluralismo político, entendemos que está representado todo o mundo, hai diferencias importantes, que por primeira vez Maside vai a pagar a parte que lle corresponde dos obreiros que están na captación e no depósito, que antes non pagaban, e van a pagar o coste que vai a ter a producción exacta da auga, que iso é importantísimo. Que vai para ello a legalización que a creación de mancomunidade? Evidente, senón, ni se crearía. Seguiríamos igual, levábamos 20 anos fora da lei, fora de todo, e o que se pretendeu sempre foi legalizar esa captación. Básicamente, o que lle podo decir.
En canto ás multas, bueno, pois se trata de tratar de efectivamente de evitarlas. E hai unha parte que é de multa e hai outra parte que é de que habría que pagar igual. Non, este multa, de cano. As deste mes son multa. Non, digo, por exemplo, nos 240.000 euros aqueles había unha parte que había que pagar e outra que era... A cuarta parte. Sí. A cuarta parte sería o que se pagaría se estivera en Galicia. Pois esa é a realidade o que persigue estes estatutos. Non, xa digo, a favor de desestimar os recursos, claro. E vos en contra, non? Sí, sí, nos en contra tamén da desestimación. A favor do recurso. No, que estamos votando é a desestimación. Entonces, a proposta de desestimar, nos en contra da proposta. En contra da proposta.